cumpre denunciarnos o belicismo e a apoloxía da guerra que a Unión Europea, en entusiasta obediencia cos Estados Unidos e as misións da OTAN, está axitando dunha forma grave o mundo na maneira e na forma de avanzar irreversiblemente a querer evitar que este mundo multipolar e que está acabando coa globalización sexa unha realidade, e co imperialismo e os Estados Unidos que queren mantelo a lume, sangue e morte, non? Neste contexto, parece que é rexeitável a aprobación no último Consello de Ministros da semana pasada dun aumento do gasto militar de máis de 1.200 millóns de euros en compra de armamento, non? A guerra prolongada en Europa e o apoio a Israel no seu xenocidio contra o pobo palestino son un exemplo, entendémonos, da crueldade do chamado Occidente civilizado e democrático, que se nega a recoñecer unhas relacións internacionais sin subordinación, sin explotacións, nin dependencias, que respete as propias, que se respete tamén as propias fronteiras da Unión Europea, o dereito de autodeterminación dos povos e das nacións que o integran, para así liderar o que entendemos nós deberán de ser unhas relacións internacionais baseadas na construción dun mundo que necesita de xustiza, de solidaridade, de cooperación, igualdade e paz. E neste contexto vemos que cada día os altos prezos da cesta da compra, a caída da capacidade adquisitiva dos salarios e das pensións, cun aumento da precariedade pola xeralización da contratación a tempo parcial e fixa discontinua, e o medre da poboación en risco de pobreza e exclusión social. Cómpre ter presente que a CIGA levamos desde comezos deste ano, con ocasión dos dous anos da entrada en vigor da última reforma laboral que non derogou a reforma laboral do 2012 e que, como sabedes, temos denunciado que nin ten xerado dereitos, nin ten derogado esas reformas anteriores, e que dentro desta campaña de stop precariedade e traballo digno denunciábamos, non? Hai que ter en conta que desde o ano 2021, desde a aprobación da última reforma, o contrato que máis medra é o contrato fixo discontinuo, medra nun 100,25%. En segundo lugar, se lle sumamos a este aumento exponencial dos traballadores e das traballadoras fixas discontinuas as indefinidas a xornada parcial, o peso das xornadas non completas na contratación indefinida aumenta sustancialmente. No ano 2021 eran o 19,8% e en 2023 foron o 23,9%. Non? Compre ter presente que o 75,5% das persoas asalariadas en Galiza con esta modalidade de parcialidade no traballo son mulleres, e vemos, ademais, que a tan cacarexada finalización da temporalidade leva datos como que o 42,50% dos contratos temporais duran menos dunha semana no 2023. Por outro lado, a mellora do poder adquisitivo dos salarios e o combater a pobreza e a exclusión social é outro dos objetivos prioritarios que a CIGA temos neste momento, por causa, como dicíamos, desta reforma laboral, pero tamén polos seus piores efectos coa carestía da vida, tal cual como vemos que se está a causar, non? O 33,6% das e dos asalariados en Galiza non acadaron ingresos equivalentes ao salario mínimo interprofesional. O 59,30% das persoas que percibiron ingresos procedentes do traballo non acadaron os ingresos medios en Galiza. E, de acordo á tasa AROPE, que se considera que unha persoa está en risco de pobreza, temos que ter en conta que aqueles fogares cuxa renta inferior está no 60% da mediana de ingresos, de 8.449,20 euros, está aumentando, e de feito en Galiza está xa no perto do 26% da poboación e ten aumentado 1,8 puntos en Galiza, no Estado ten aumentado 1,2 puntos. Ben, nos entendemos que todo isto é o resultado da aplicación dunha política laboral do goberno español e do chamado diálogo social, que ademais vemos que está camiñando cara a imposición de novos recortes, como é o de querer impoñer unha privatización da sanidade pública, como está acordado no 5º Acordo Estatal de Negociación Colectiva, e que agora o INSS está querendo impoñer, fomentando que os procesos de IT por contingencias comuns por patologías muscoesqueléticas sexan postas en mans das mutuas e privatizadas, con todo ese abuso que xa coñecemos e temos denunciado do que significan as mutuas. Pero tamén temos que denunciar que se estexa a negociar
no chamado diálogo social e, polo tanto, sen respetar os dereitos da representación institucional que nos corresponde a aqueles sindicatos como a CIGA, que somos sindicatos máis representativos e que incluso somos os mayoritarios, e que teñen a ver con cambios legislativos na Seguridade Social, pero que non van na liña de garantir unha verdadeira xubilación anticipada, uns coeficientes reductores de idade de xubilación que permita a xubilación para aquelas profesións perigosas ou penosas ou que garanta unha xubilación parcial con dereitos que rexuveneza plantillas e xere emprego digno. Nos, xa o dixemos e volvemos a dicir, estamos ante unha acción dun goberno español que non restitúe nin recoñece dereitos, sino que sustitúe dereitos sociais por programas de beneficencia. Por eso, neste 1º de maio, falamos tamén de que hai que confrontar o espolio e as políticas neoliberais que non só fai o goberno español, sino que tamén fai o goberno galego. Non? Unha vez que remata a propaganda da autoproclamación, sexa do goberno de Madrid ou sexa do goberno galego, o que é evidente é que quedan ao descoberto a aplicación de duras políticas dictadas polo plan de axuste que a Unión Europea impón para poder acceder a eses fondos europeos que están hipotecando o noso futuro. Hai que ter en conta que a recente renovación do partido, da maioría absoluta do Partido Popular en Galiza e a súa conformidade con estas políticas que vimos de denunciar que se están dando no contexto do Estado e todas aquelas que reforzan a dependencia económica e política de Galiza ao sistema español están significando a negación precisamente dun desenvolvemento galego propio para frear o aumento do empobrecimento das clases populares. Estamos ante un goberno galego que está obsesionado coa privatización dos servicios públicos, que está entregado ás grandes empresas que veñen expoliar e explotar de forma colonial os nosos recursos naturais, mentre avanza o proceso de avellentamento da poboación. Compre ter o dato de que o 22,3% da poboación activa galega ten máis de 55 anos e que aumenta un punto máis do que o ano pasado era esta cifra. Non? E como dicíamos, dun Partido Popular donde está fomentando a desertización económica, social e industrial de moitas comarcas do noso país e donde a continua emigración por falta de emprego non cesa. Non? Por todo isto, e nun chamamento á solidaridade de clase e á mobilización contra o saqueo, ante esta crítica situación, neste 1º de maio, nos entendemos que é necesario que a maioría social nos mobilicemos nos centros de traballo e nas rúas. Non podemos permitir que esta situación que temos, nin a maioría absoluta do goberno do Partido Popular en Galiza, nin a autosatisfacción da autopropaganda do goberno español signifique desmobilización, porque estaríamos permitindo e facilitando que se endureceran as políticas reaccionarias, políticas antisociais, antigalegas, que os distintos gobernos están levando adiante e que veñen executando desde hai anos. Non? Nos entendemos que cómpre confrontarnos ao roubo e saqueo ao que estamos a vivir e, además, necesitamos que a solidaridade e a unidade de clase, da clase traballadora e do povo galego, siga demostrando que pode con todo e que ten unha enorme capacidade de acción. De feito, esta grande capacidade de acción leva a que non podamos pasar por alto que a CIGA, sendo a primeira central sindical en Galiza, e que entendemos que o conflito e a mobilización é o único camiño para avanzar en dereitos e para poder mellorar as nosas condicións de vida, de acordo ao último informe do Consello Galego de Relacións Laborais, se vemos o resultado da negociación colectiva en Galiza, no 2023 temos como resultado que o incremento salarial pactado en Galiza nos convenios asinados e revisados no 2023 é dun incremento do 4,63%, sendo o territorio do Estado onde é maior o incremento salarial, xa que a media do Estado está no 3,46, hai que chamar a atención a que este 3,46 da media do incremento salarial no Estado está por baixo do 4% que patronal, UGT, comisións tiñan negociado a nivel do Estado e que tería que significar que no 2023 os salarios subiron un 4% e, como vedes, subiron un 3,46 e a cifra que dicía de que Galiza somos o territorio do Estado onde os convenios asinados e revisados é maior o incremento salarial, tamén supera, por segundo ano consecutivo,
outro territorio que ven sendo quen lidera estes resultados que o do País Vasco, donde o incremento salarial no ano 2023 foi do 4,22. Por todo isto, bueno, entendemos que temos que sair ás rúas reclamando traballo digno, reclamando o stop á precariedade, reclamando un marco galego de relacións laborais, dunha nova legislación laboral e social que restitúa dereitos perdidos e favoreza novos dereitos, e novas regulacións, na demanda dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e reforzo dos servicios públicos en Galiza, e como noso propio lema, tamén acompañado nunha data tan significada como é o 1º de maio, pola paz, a soberanía dos povos contra o imperialismo e nese berro de Palestina vencerá. Obrigado, agora paso a palabra á compañera Susana. Ben, estas van ser as primeiras movilizacións do 1º de maio que levaremos a cabo despois de ter a CIGA revalidado a condición de primeira forza sindical na Galiza neste período electoral que rematou en decembro pasado, chegando a 5.131 delegados e delegadas da CIGA, que representan máis dun 31% do total de delegados e delegadas na Galiza. Unha condición de primeira forza sindical que, ademais, se reforza cunha maior diferenza con respecto a UGT e comisións, que quedan cunha cifra de arredor de 900 delegados e delegadas por debaixo da CIGA, o cal, ademais de confirmar que a nosa liña sindical é a que as traballadoras e traballadores avalían como a que mellor defende os seus intereses, nos dá tamén unha maior forza e unha maior responsabilidade á hora de continuar avanzando nesa liña combativa e de confrontación, como dicía o secretario xeral, tanto das políticas reformas e recortes impostas polos gobernos central e galego como da explotación e a negación de dereitos que a patronal pretende. A CIGA ten sobradamente demostrado que, ademais de ser a primeira forza sindical en representatividade, tamén o é en combatividade e en mobilización. E por iso será tamén a central sindical que máis mobilizacións leve a cabo na Galiza neste 1º de maio. Estas mobilizacións terán lugar, empezando pola mobilización central, na que o secretario xeral estará, na Coruña ás 12 desde a Praza de Vigo, en CEE ás 12 na Praza Otero Lastres, en Santiago ás 12 desde a Praza Roxa, en Ribeira ás 12 na Praza do Peixe, en Ferrol ás 12 desde o local sindical de Esteiro, nas Pontes ás 12 na Praza do Carmen, en Lugo ás 12 desde o edificio sindical na Ronda da Muralla, en Ribadeo ás 12 desde o edificio sindical na Avenida de Galiza, en Ourense ás 11:30 desde a Praza Maior, en Verín ás 12 na Praza do Concello, en Pontevedra ás 11:30 desde a Praza da Ferrería, en Vila García ás 12 desde a Casa do Mar, na Estrada ás 12 desde na Praza do Mercado, en Vigo ás 12 desde a Dobrada e en Cangas ás 18:00 na Praza do Concello. E estas son as mobilizacións que a CIGA levará a cabo neste 1º de maio con esas liñas que acabamos de expoñer.